Comeza a recta final do programa, a definitiva proba, o minuto final onde chegou o noso amigo Pablo, que aí está, vamos, encantado de verse nese quinto chanzo. Se os da casa tamén queredes saber o que se sinto estar aí no alto do plató do Atrápame, xa sabedes, 618-388-087. E nós encantados de que veñades aquí e que pelexedes polo bote, un bote que hoxe está en 26.900 euros. Aí o vemos. Un moi bo bote, polo que hoxe ven Pablo de Lugo disposto a dalo todo. Claro que sí. Xa sabes o que é pelexar nesta proba e sabes como vai. 5 preguntas, cada unha cunha recompensa de 100 euros. Se acerta as 5, leva eses 26.900 euros. 5 preguntas, 5 categorías diferentes que hoxe son as que ves aí, Pablo. Fronteiras, literatura, deportes, música e aviadores. 60 segundos por diante e 26.900 euros en xogo. Preparado? Sí. Veña, moita sorte. Gracias. E tempo, fronteiras. Nome do acordo polo que varios países europeos suprimiron as fronteiras interiores. Sei cal é Gaza. Non é correcto. Literatura. Creador da Real Academia Galega e marido de Rosalía de Castro. Paso. Deportes. En que club de fútbol xaponés coincidiron Andrés Iniesta e David Villa? Vissel Kobe. Paramos o tempo. Paramos o tempo a falta de 38 segundos. De momento non conseguimos ningún acerto. Temos que volver a esa categoría de fronteiras para saber ese nome do acordo de varios países europeos que decidiron suprimir as fronteiras interiores. Dicías ti, teño, a ver se me sale, vai dando unha voltiña a ese acordo. En literatura, queremos saber quen foi o creador da Real Academia Galega e quen foi tamén marido de Rosalía de Castro. Vai dando unha volta. E agora veremos se o Vissel Kobe foi o clube xaponés onde coincidiron Andrés Iniesta e David Villa. Quedaríanos por diante música e aviadores. Continuamos, Pablo? Sí. Veña, pois concentración e tempo. É correcto. Música. Líder dos Resentidos que cantaba aquilo de Fai un sol de carallo. Antón Reixa. É correcto. Aviadores. Que aviador italiano lle dá nome ao aeroporto da cidade de Foggia? Paso. Fronteiras, nome do acordo polo que varios países europeos suprimiron as fronteiras interiores. Paso. Paramos o tempo. Parámolo a falta de 20 segundos, 2 acertos xa conseguidos con ese Vissel Kobe e con ese Antón Reixa. Moi ben, quedan os aviadores, fronteiras e literatura. Literatura vai ser a próxima que che pregunte, buscando o marido de Rosalía de Castro, tamén creador da Real Academia Galega, tamén fundador desta institución. Quedaríanos tamén o aviador italiano que lle dá nome ao aeroporto da cidade de Foggia, e fronteiras sigue dándolle voltas a ese acordo polo que varios países europeos suprimiron as súas fronteiras interiores, que estou seguro de que a sabes. E a de literatura tamén. Continuamos. Vamos. 19 segundos, fai bo uso do tempo, meu. Tempo, literatura. Francisco Añón. Non é correcto, aviadores. Paso. Fronteiras. Libre sucesión. Non, literatura. Si, é que o da Avenida da Calle do Deportivo. Sí. Pero non me Como sale. ese, como ese? Non me sale. Pardo... E aí, tempo! Tempo, que mágoa! Que mágoa! Porque sabías ata unha rúa co seu nome está la vendo. Se che digo, rúa de Manuel... Sí, Manuel era o que sabía. Manuel Murguía. Manuel Murguía. A da fronteira estou seguro que tamén así. Tamén, o espazo Schengen. Pois non. É Schengen, o acordo Schengen, o espacio Schengen. Sóname, pero non é... Polo que os países europeos, pois, decidiron suprimir as súas fronteiras interiores. E logo quedaba ese piloto italiano, aviador, que era Gino Lisa, que dá o seu nome aí ao aeroporto da cidade de Foggia. Inda así, moi ben xogado. Grazas. Son 2 acertos conseguidos que teñen premio, por suposto, 200 euros que van para Lugo, que van con Pablo. Ben xogado, meu, a gozalos e ollo, os da casa, que o bote segue a medrar. No próximo programa xogaremos por 27.100 euros. Gracias por estar aí. Ata festa.